Así era a Rúa de Sobrán hai uns meses e así loce na actualidade. A veciñanza de Vilaxoán xa pode gozar dunha rúa totalmente renovada. A Deputación de Pontevedra investiu preto de 600.000 euros a través do Plan Concellos para actuar nun tramo de máis de 500 metros. A rúa conta agora cunha estrada asfaltada e con beirarrúas, mellorando a seguridade dos peóns, especialmente importante nunha zona onde se atopa a igrexa de San Martín de Sobrán. Evidentemente, calquera que veña a esta rúa e a coñecese, pois sabe que hai un antes e un despois. Unha rúa de máis de 500 metros na que non había beirarrúas. Non había beirarrúas e agora, conforme nos marcan as tendencias de mobilidade, pois se fai en plataforma única para garantir a seguridade e para, como decía, pois mellorar este entorno privilexiado coa igrexa de San Martín de Sobrán. A actuación non só renovou a rúa por completo, senón que tamén actuou no seu sistema de canalización separando as redes e quedando preparada para posibles intervencións futuras. Conta, ademais, con algo moi importante que non se ve a simple vista, que é toda a renovación de saneamento, de abastecemento e tamén algo que é moi necesario como é a soterramento da telefonía, é dicir, deixar canalizacións para que todos os elementos de telefonía pois podan ir soterrados e a rúa pois poida lucir moito máis. Dende o Concello destacaron as actuacións que se levaron a cabo en Vilaxoán e concretamente en Faxilde, como as melloras de rutas, sendeiros e redes de canalizacións. Pola súa parte, a veciñanza que pasou pola zona valorou de forma moi positiva a reforma, especialmente importante ao realizarse na contorna da igrexa. Tamén aproveitaron para pedir que se faga un acceso para cadeiras de rodas ao templo vilaxonés.